A procesión das mortallas dentro das festas na honra ao Divino Nazareno é un dos actos religiosos máis singulares da comarca. Destaca pola súa orixinalidade e remontase a unha tradición instaurada na localidade xa no século XV, polo daquela rexedor da vila, Xoán de Liñares. É unha festa central, non é festa de interés turístico, é festa de máis tradición, de máis antiguidade. Se perde un pouco, non? Na noite os tempos a orixe do Nazareno, hai distintas hipótesis, pero bueno, se fala de que no século XV empezou esta tradición e, polo tanto, algo que se mantén tanto tempo pois é algo que ten un arraigo fortísimo no noso pobo, na nosa vila, e que todo o mundo aproveita para vir aquí, os que están fora, as familias se reúnen e efectivamente nos visita moita xente de fora. É un día, increíble na Pobra, non? Despois de 2 anos sen celebrarse por mor da Covid, a procesión volveu a reunir a miles de persoas. Algúnas delas mesmo en calidade de ofrecido, agradecendo ao Nazareno que intercedera por elas para afastalas dunha morte que xa vían preto. Se veño ofrecida por un bebé, polo meu neto, porque cando naceu estuvo moi maliño porque tardaron en sacalo, ela non foi capaz de dar a luz, tuveron que facerlle cesárea de urgencia, tuveron que reanimalo xa, estuvo en cuidados intensivos, e por iso ofrecín. Veño porque fai 20 anos que estou vindo. Vim por promesa, as promesas cumpríronse todas, e veño para ahora para dar gracias e máis para pedir por unha nena. Eso es vir todos os anos? Todos os anos, menos os da pandemia que non pude. Bueno, eu estou fora, pero estou aquí todos os anos. Pides ya algo santo? Pois salud para a familia e para que nos veña ben para todos. E por fillos, e por netos, e para todos. Na procesión este ano desfilaron un total de 5 ataúdes, 3 infantís e 2 adultos, algún menos que en edicións anteriores. Acompañando a procesión, ademais da xente, varias bandas de gaitas e de música, que notaban de son o impresionante desfile religioso. Un dos momentos máis emotivos foi o da tradicional traca de bombas de Palenque, que se botan cada ano ao paso do Santo pola Covecha, dende que o instauraran uns mariñeiros da zona, hai xa unhas cantas décadas. Ali é ademais o lugar onde a xente bendice todo tipo de obxetos na imaxe, para contar coa axuda e intercesión do Nazareno. As celebracións desta festa declarada de interese turístico galego chegarán ao seu fin hoxe luns, co grande espectáculo de fogos artificiais.